arte, monumentos e pintura. Perú ten moitas obras e pintores. A continuación mostramos uns deles. Pintura. Ao longo da historia a pintura tivo tres grandes influencias: a italiana, a flamenca e a española. A comenzos do século XX aparece un dos pintores máis destacados desta xeración. Trátase de Servulo Gutiérrez, coa súa obra Los Años. Nela mostrase a indíxena que se tapa o peito e a cara para non ser reconocida e tamén para protexerse da tormenta que vai chegar. Outro pintor máis actual é Enrique Bustamante, que a través dos seus cadros busca transmitir os seus pensamentos. Por exemplo, as palabras de Bustamante: todo tiene sentido si puedo compartirlo contigo, para aprender que mi mundo es el mundo de todos. Todas as súas obras están llas de cores. Nelas aparecen dibuixados animales, case sempre páxaros dentro dunha paisaxe natural. Un dos monumentos naturais máis importantes de Perú é o Machu Picchu, que significa montaña bella. Trátase dunha cidade inca rodeada de templos, canais de auga e terrazas escalonadas construídas nas ladeiras máis altas dunha montaña. Na Praza de Armas de Trujillo, unha das cidades máis poboadas de Perú, existe un monumento da liberdade que representa o amor á liberdade. Está formado por tres partes. Na parte máis baixa está representada a arte, a ciencia, o comercio e a saúde. Sobre ela están tres homes. Un home agachado simboliza a esclavitude. Outro home cos brazos cara atrás demostra a loita. Chao! E o terceiro, cos brazos levantados, significa liberación. Na parte máis alta está representado a liberdade. A cerámica de Chulucanos destaca pola técnica coa que se fai o paleteo, pois dáselle forma coa man e con golpe de paleta. De aí o seu nome, víndose con pintura natural ou co funde das follas de mangú. Destacan aos tonos negros, as figuras ovaladas e os deseños xeométricos. Normalmente representanse escenas cotiás. Neste caso vese unha muller cunha cesta enriba da cabeza da que leva peixe fresco.